A diferencia dos grandes centros escolares con numerosos alumnos, os colexios unitarios ofrecen unha posibilidade de escolarización con menos estudantes. É o caso da Escola de Educación Infantil de Guillán, que este ano contará con 9 alumnos. Bueno, eu a hora de valorar traer os meniños a un colexio de infantil, no, que entran moi pequenos, pois para min era moi importante a adaptación que se fixera ou a vinculación que se faga co centro e co profesorado, e que seña unha transición de estar cos pais a estar nun ambiente no que xa teñen confianza. Para poder adaptarse e que non fora un trauma para el, ningunha opción de que supuxera pois un cambio moi grande para ele. Entón, por eso decidimos esta unitaria. Bueno, hai 9 nenos e, bueno, é unha opción de escolarización que nos gustounos frente a esas masificacións que hai na que os nenos son só un número. Segundo as nais, as escolas unitarias permiten unha ensinanza máis personalizada. Claro, eu coido que un neno de 2-3 anos necesita que se lle escoite cando fala para botar a falar, por exemplo, necesita que se lle atendan cando ten unha necesidade a nivel emocional, que se lle escoite, que se lle preste unha certa atención. Cunha ratio de 25 nenos nos centros grandes, isto para min é imposible. Outra das peculiaridades destes centros é que as aulas son compartidas por nenos e nenas de diferentes idades. Eu creo que entre todos poden nutrirse uns de outros, tanto os maiores pois para aprender a cuidar os pequenos e os pequenos para aprender dos maiores sempre está ben. Os que van máis adiantados, digamos, ou son precoces, nutrense moito dos nenos grandes, e os que lles costa un pouquiño máis, que son de outras idades, pois tamén teñen sempre xente coa que os protexa ou coa que compartir, sin ter en conta tanto a data de nacemento como cando están divididos por anos de nacemento. Para que as escolas unitarias comecen as clases é necesario ter matriculados a un mínimo de 6 alumnos. Situación na que se atopa o Colexio de Guillán, onde os 9 alumnos de entre 3 e 6 anos poderán gozar dunha escolarización particular. ¡Guillán!